Os galegos, falando galego, facémonos entender en Portugal e no Brasil, porque a orixe común danos unha proximidade gramatical e léxica moi importante. Pero se imos aprendendo matices que nos diferencian, coñecerémonos mellor e evitaremos situacións incómodas, nas que eles entenderán cousas distintas das que nós pretendemos dicir. Un galego que vai a Portugal, se o convidan a jantar, non se debe presentar á hora do noso xantar, porque a iso no portugués estándar chámanlle almoço. Terá que presentarse á hora da cea, porque as comidas básicas en Portugal chámanse pequeno almoço, almoço e jantar. Inicialmente, en portugués, os nomes das comidas coincidían cos do galego. Os propios nomes de algúns alimentos ás veces tamén poden funcionar como trampas entre os dous povos. En galego dise indistintamente plátano ou banana, e tamén temos unha árbore chamada plátano, distinta do pradairo. Pero en portugués, plátano designa exclusivamente a árbore símbolo do Canadá, o pradairo. A xudía, en portugués, judia, só designa a muller do xudeo, pero non o feijão verde. O aceite, en portugués, azeite, só se refire ao de oliva, non aos outros, que se chaman óleos. A salsa é o nome portugués do pirixel, non do molho. E o salpicón, en portugués, salpicão, dá nome a un embutido. E se un galego entra a comprar xamón en Portugal, o vendedor inexperto podería chamar a policía, porque, oralmente, esa palabra designa o haxish. O xamón en Portugal chámase presunto. Tampouco debemos pedir unha ración de algo, senón unha dose, porque en Portugal, en xeral, ração é a comida que se lle bota aos animais. Como se ve, as terminacións galegas on, ou ion e an en portugués realízanse como ão, habendo neste máis vogais pechadas e, a, pan, pão. E tamén ten unha letra que non hai no galego pero si no catalán, a cedilla. Ración, ração, porción, porção. Ben falado. As rosas serán moi lindas, pero tamén teñen espinas. Se unha mamá quere moito o seu neno, darálle unha moi forte. Aperta. Quen vai á igrexa vai para rezarlle a Adeus. Es como sabes? Cando unha persoa galega entra en Portugal, en Brasil ou nun país de lingua portuguesa, decátase de que a lingua da casa, ou se queren, a lingua da aldea, permítelle comunicarse moito mellor que se falase castelán. Empresarios galegos fixeron importantes negocios en países de lingua portuguesa falando galego, independentemente de que despois as secretarias puxesen os documentos desa negociación noutra lingua. O galego é, de feito, unha lingua internacional. E disto, unha vez ao mes, imos falar no ben falado. Para que non lles pase como me pasou a mí unha vez en Esposende, en Portugal, que entrei nunha cafetería, pedín un vaso de leite, todos escacharon a rir, porque un vaso en portugués é un floreiro. Hai cousas que todos os galegos deben saber da lingua portuguesa, porque o galego abre as portas do mundo. Se un galego pide un vaso de auga, en Portugal eles poderán entender que quere unha maceta chea de auga. Se busca unha carpeta, ensinaranlle unha alfombra, que en portugués se chama carpete, porque a carpeta galega chámase pasta en portugués. Unha prenda en portugués significa un regalo, pero un regalo xa significa un consolo, así que a frase portuguesa esta prenda foi un regalo significaría en galego este agasallo foi un consolo. E a palabra oferta sorprende moito os portugueses que visitan as tendas de Galicia, porque oferecer en portugués é dar algo gratis, e oferta é un agasallo. Outros casos con diferenzas de significado son o de coche e carro. En portugués, o carro é o moderno, o automóvil. O coche só é o antigo que vai tirado por cabalos. Tamén son diferentes os balóns, porque un balão en portugués significa un globo, mentres que o globo portugués só se refire ao globo terráqueo. Para xogar, os portugueses utilizan a bola e ollo coa palabra caixón,
que non é o mesmo co, caixão, porque se lle dicimos a un portugués que lle deixamos algo no seu caixón, estamos lle dicindo que lle deixamos algo no seu cadaleito, no seu ataúde. A palabra pila, crea tamén situacións incómodas, porque en portugués nomea o órgano xenital masculino, e resulta chocante que algunhas bonecas de xoguete fabricadas en España leven unha indicación de que necesita pilas. O que en galego é pila, en portugués chámase pilha. A palabra Pilha, fainos ver que o son lle en portugués escríbese con LH, pilha, do mesmo xeito que o son ñe represéntase con NH, piña, que designa a flor do piñeiro. Son grafías que o portugués importou da Provenza. No Portugal que extrema con Galicia, o dígrafo che e o v pronúncianse como en galego, coche, paso, pero no resto do mundo lusófono pronúnciase como o xe, tanto cox, como a, caixa, e en cambio distínguese o vaso, do. globo, Pola contra, só no galego de Lobios e en Trimo se conservan as sonoras do galego medieval, que conserva o estándar portugués. jogar, gelado, O S simple e o Z son tamén sonoros en portugués, zero, vaso, fronte ao galego, cero e vaso. Ben falado! Os que fan as fazañas nos contos son os Heróis. lugar onde os tristes paxariños viven encerrados. Gaiola. Pois como sabes? Estas cousiñas que lles contamos deron moitos sucedidos. Na miña casa convidamos unha vez a xantar un cocido a unha familia de Leiría. Eran as 2 da tarde, as 2:30, as 3, e non aparecían. Ás 3:30 sentámonos e xantamos noso cocido. Pero ás 7:30 aí entran pola porta. E menos mal que miña sogra era farturenta. Tivemos que volver a xantar outra vez. Claro, xantar en portugués é cear. Estas diferenzas entre galego e portugués é interesante sabelas. Primeiro, porque nos fan percibir cousas que senón nos pasarían desapercibidas. E segundo, porque nos permiten evitar malos entendidos cando sacamos a nosa lingua ao estranxeiro. Porque iso sí, nós podemos sacar o galego ao estranxeiro. É unha lingua que pode ir ao estranxeiro, non é unha lingua minoritaria. Se un galego vai convidado á casa dun portugués e lle di que a súa comida está exquisita, o anfitrión portugués entenderá que non lle gusta, que é moi rara. E se lle facemos un regalo e o portugués nos di que é espantoso, non o debemos tomar a mal, porque nos está dicindo que é admirable, maravilloso. En portugués, esquisito, quere dicir raro, extravagante. En cambio, espantoso, quere dicir admirable. E raro, só significa pouco frecuente, non extraño nin anormal. Estas tres palabras poden dar situacións conflitivas. borracho, Que en galego designa unha persoa bébeda, en portugués coloquial pode designar unha persoa moi bonita, mentres que chulo, en galego coloquial pode significar bonito, e en portugués só designa o home que explota unha prostituta. Por outro lado, un puto, pode ser, en linguaxe coloquial portuguesa, un neno, sen que sexa depreciativo. E un esperto, en portugués é unha persoa moi lista. mulher embaraçada, En portugués quere dicir vergonzosa, non precisamente. grávida, E por iso, ante unha situación desconcertante, un home tamén pode quedar. embaraçado, E unha muller, meiga, en portugués, só significa que ela é cariñosa. Hai tamén palabras que en galego teñen un xénero e en portugués outro. Para nós son femininas a calor, a crema, a ducha, a fin, a postal, pero en portugués son masculinas. o calor, o creme, o duche ou chuveiro, o fim, o postal. E pola contra, para nós son masculinos o garaxe, o sándwich, o valse, que en portugués son femininas. A garagem, a sanduíche, a valsa. E se falamos de número, os sufixos latinos ane, anu e one deron en galego e portugués solucións diferentes.
Así, por exemplo, canen, manum e patronum deron en galego can, man e patrón, pero en portugués deron a mesma terminación. Cão, mão e patrão. Pero mentres no plural o galego só engade un S, cans, mans, patróns, o portugués recupera a variedade. Cães, mãos, anões, patrões. Nalgúns sitios chamanlle cabazo e nel botas o maínzo. Mollo. ¿Ves como sabes? Estas pequenas diferenzas entre o galego e o portugués son boas de aprender e por iso lle las contamos. Pero é importante sabelas para evitar situacións difíciles. Exquisito significa raro. E espantoso significa admirable, curioso. Por iso os portugueses din que é espantosa a solidaridade entre os emigrantes, que é espantoso que unha muller ás 24 horas do parto estea recuperada ou que unha profesora faga vibrar coa literatura os seus alumnos. É espantoso para os portugueses. Eu unha vez pasei un apuro moi grande en Benfica cando falando con unha muller me referín á súa neta de 11 anos chamándolle rapaza. Inocentemente chameille rapaza e ela dixome: "Oh, meu señor, é unha rapariga, non é unha rapaza", porque rapaza en Portugal é unha palabra moi malsoante aplicada a unha muller. Unha rapariga en Portugal. Ah, pero se van ao norte do Brasil non digan tampouco rapariga, porque ali a palabra malsoante é precisamente rapariga. Ali digan unha menina ou unha garota. Estas cousas témolas que saber para cando sacamos a nosa lingua ao estranxeiro. Non son moitas as diferenzas entre os verbos en galego e en portugués. Algúnas son fáciles de lembrar porque nelas o portugués cadra co castelán. Así, na segunda persoa de plural, Vós, na maioría dos tempos o galego ten a terminación des, cantades, comeredes, partades, e que procede do latín tis, pero o portugués, como o castelán, termina en is. cantais, comereis, partais. Con todo, debemos saber que esta segunda de plural Vós, xa case non se usa en portugués e sustitúese pola terceira de plural. vocês partem. No pretérito perfecto do indicativo, as formas galegas comín, partín, teñen unha nasal final, pero o portugués di Comi, parti. Na primeira conxugación, en cambio, os portugueses e a maior parte dos galegos dicimos cantei, xa que as formas cantein ou cantén son dialectais galegas. Na segunda persoa, nós dicimos ti cantaches, mentres que o portugués di Tu cantaste. e a terceira persoa en galego é el dixo, ela fixo, mentres que en portugués é. Ele disse, ela fez. Tamén cadra co castelán a acentuación de algunhas formas. Os galegos dicimos andabamos, andaramos, andaríamos, e os portugueses Andávamos, andáramos, andaríamos. Outras diferenzas tamén son boas de lembrar porque o galego conserva a forma latina e o portugués modificou a grafía e a pronuncia. Fronte aos ves etimolóxicos que do latín conserva o galego en debe, haber, goberno, e tamén en amaba, cantaba, bailaba, o portugués tende de antigo a facer labio dental e se ve que vai entre vogais, e por iso escribe con V e pronuncia, Deve haver governo. e tamén, Amava, cantava, bailava. en cambio, o portugués conserva o dobre S latino en Cantasse, ou, amasse. pero o portugués axúdanos, en cambio, a recuperar o infinitivo conxugado, por seren, por sermos, por serdes, e tamén o futuro de subxuntivo, cando vires, cando viñeres. Quando vires, quando vieres. Algún significado léxico pode resultar sorprendente. Como o verbo pegar en portugués significa coller na man, resulta perfectamente natural a frase portuguesa, Os portugueses pegam nos filhos com amor. pero en galego resultaría contradictoria, porque para nós, pegar é golpear. Caen das árbores no outono. Follas. Antes de chegar ao 10 temos que contar o... O 9. ¿Ves cómo sabes?
No programa 422 xa lles contamos que se sobre o mapa da Península Ibérica trazamos unha liña horizontal que separe o terzo norte da parte de abaixo, arriba quedamos os que pronunciamos sempre como B. O B é mailo V e abaixo, tanto en España como Portugal, os que tiveron ou teñen esa diferenza. Hoxe viron que no portugués estándar que ten como norma Lisboa, cando un B vai entre vogais, faise labio dental e eles escríbeno como V. Por tanto, escriben como V o verbo deber, haber e gobernar e tamén os pretéritos imperfectos amaba, cantaba e bailaba. No noso caso, todas esas palabras son con B non só porque as pronunciamos así, senón porque esa era a etimoloxía do latín. Pero ben está que cando vostedes vayan a Portugal ou cando escriban ou lean portugués, lembren que esas palabras en portugués son con V. O goberno galego é con B, o goberno portugués é con V. As casas teñen usos e eses usos dan nomes que non sempre teñen o mesmo significado en galego e en portugués, polo que os parecidos poden resultar enganadores. Un galego que en Portugal teña unha avaría no coche e pregunte por un taller desconcertará, porque taller en portugués é o cuberto co que comemos. Deberá preguntar por unha oficina. Pero, se despois busca a oficina ou despacho dun abogado, deberá preguntar polo escritorio. E tampouco debe pensar que o escritorio é a mesa sobre a que traballa a persoa que está no despacho ou oficina, porque esa mesa, en portugués, chámase secretaria. Se o galego, en cambio, quere alugar unha habitación, non debe pedir unha habitación, porque nese caso deberíanlle mostrar a casa inteira, xa que o que para nós é unha habitación ou cuarto, en portugués é sempre cuarto ou assoalhada. E se lle din que está no sótão, debe saber que está arriba, baixo a cuberta do tellado, non na parte máis baixa do edificio, a que os galegos chamamos soto. Viceversa, cando os portugueses veñen a Galicia, sorpréndense cando ven escrito bodega, porque para eles unha bodega é unha porcallada. Con algúns adverbios hai tamén diferenzas. Preto, para un galego, é case só un adverbio que significa a pouca distancia no espazo ou no tempo. Pero preto, para un portugués, é un adxectivo que significa negro. O rapaz é máis preto do que a rapariga. Será que o rapaz é máis negro que a rapaza, e non que está máis perto. O que para nós está preto, para os portugueses está perto. E, falando de cores, roxo para un galego é unha cor que vai do gris ao dourado, e para un portugués, roxo corresponde ao morado. En boa hora é locución galega, común a Portugal, que dela sacou a forma portuguesa de despedida. Irse embora. Así que cando un galego se despida en Portugal, se di que marcha fará sorrir, porque marchar, en portugués, como noutras linguas europeas, só significa desfilar. Nese caso, un portugués di que vai embora. Debemos coñecer ben estes parecidos enganadores para nos facermos comprender perfectamente falando o noso galego en todos os países de lingua portuguesa. Ben falado. Así lle chamamos ao noivo da cabra. Caltrón. É outra maneira máis simpática de chamarlle á cabeza das persoas. Cachola. Es como sabe. Cando falan os meniños ou os estranxeiros, ás veces fan sorrir porque usan palabras correctas, pero cun significado ou nun contexto que non é o habitual. Pero os meniños que non teñen sentido do ridículo corríxense e por iso aprenden facilmente outros idiomas. Os adultos cóstanos moito máis porque temos moito sentido do ridículo. Unha das palabras coas que os galegos facemos sorrir en Portugal é o verbo marchar. Cando nós decimos teño que marchar, os portugueses sorrín, porque marchar en portugués significa facer marcha, percorrer a pé, andar, camiñar. Para decir marchar, eles utilizan a locución ir embora ou porse a camiño. Claro que a nós tamén nos sorprende que ir embora, que procede de ir en boa hora, o digan simplemente para marchar, porque boten de conta, unha persoa que queremos moito ten que marchar e di vou embora. Pois non, para nós esa non é unha boa hora precisamente. Son cousas das linguas.
Eu, ti, vostede, el, ela, nós, vos, vostedes, eles, elas, son trucos que ten a lingua para non repetirmos seguido o nome propio dos que interveñen na conversa. E como sustitúen o nome dunha persoa, chamámolos pronomes persoais. Entre os pronomes galegos e os portugueses hai moito parecido, pero tamén algunhas diferenzas. Eu é igual en galego e portugués, aínda que o portugués o pronuncia con E pechado. Galego, eu, portugués, eu. A persoa con quen falamos, se actúa, é ti. Eu escoito, ti falas. Isto é o maioritario e normativo, aínda que na Galicia Oriental din tú. Pero todos dicimos te, felicítote, se é o obxecto directo da nosa acción. Pero dicimos che, mándoche unha carta, danche un premio, puxéronche unha multa, se é o destinatario, beneficiario ou prexudicado pola acción, é dicir, o obxecto indirecto. En portugués, en cambio, é sempre como en castelán. Tu, te, eu escuto, tu falas, felicito-te. En portugués non hai che, e as nosas contraccións, cho, cha, chos, chas, son Tu, ta, tus, tas. Mando-te uma carta, mando-te. Querem dar-te un premio, querem dar-te. Cando esa persoa con quen falamos merece un respeto especial ou simplemente é unha persoa que non coñecemos ou coa que non temos trato habitual, os galegos tratámola de vostede. Neses casos, o portugués di Você, o senhor ou, a senhora. aínda que estes implican maior formalidade ca. Você. Así, a unha persoa maior coa que se ten confianza, díselle. Você precisa de alguma coisa? Se non tiver confianza, diría. O senhor precisa de alguma coisa? En xeral, o portugués, como outras linguas, tende a evitar o ti por ti e impón o tratamento de respeto entre persoas en moitas máis situacións co galego. Pero debemos ter presente que no Brasil Você é outra maneira de dicir ti e implica un tratamento de igual a igual, como se ve nesta frase. Você sabe que eu te amo. Desta norma brasileira só se exclúen dous triángulos, un no nordés e outro no sur. No plural, en galego dicimos nós e vós, como en latín, pero o portugués sustitúe moitas veces o Nós por. a gente. Nós lavamos a roupa, Tamén se di en portugués, a gente lava a roupa. e o noso vostedes dice en portugués. Vocês, os senhores, as senhoras. Ben falado. Comida que case nunca falta na mesa. ¿Cómo sabes? A verdade está nos matices. É esa sensación de frescura que nos entra cando estamos en Portugal ou no Brasil e falamos a lingua da casa, a lingua da nosa intimidade, non nos debe cegar, porque hai matices que nos poden facer escorregar. Cando nos diriximos a unha persoa coa que non temos trato habitual, nin confianza con ela, ou unha persoa que nos merece un respeto especial, nós tratámola de vostede. Esta palabra non existe en portugués. Entón, se estamos en Portugal, nós decimos o señor ou a señora. Tamén podemos decir você. Pero, se estamos no Brasil, temos que ter moito cuidado, porque a non ser que esteamos no nordeste ou no triángulo pequeniño do sur, na maior parte do Brasil, você é o mesmo que ti. É dicir, que se no Brasil lle falamos a alguén de você, estamos lle falando ti por ti. Eu amo você significa eu amo-te. Você abusou significa ti abusaches. E se en Portugal uns amigos lle din a xente van xantar, están lle dicindo nós vimos cear. Estes matices son cousas que temos que lembrar ben cando sacamos a nosa lingua ao estranxeiro. Agur. Nunha lingua sempre triunfa a forma que transmite máis información con menos palabras. É a lei da economía da linguaxe. Os pronomes eu, ti, el, ela, nós, vós, eles, elas aforrannos repetir nomes e apelidos e por iso forman parte importante do sistema de aforro na fala. Xa vimos as diferenzas que no uso destes pronomes hai entre o galego e o portugués, pero aínda hai máis pronomes. Eu lavo o coche, eu lavo, dice en portugués. Eu lavo o carro, eu lavo. Eu lavo a roupa, eu lavo-a,
Eu lavo a roupa, eu lavo-a. Eu lavo-lle a roupa, eu lavo-lla. Eu lavo-lhe a roupa, eu lavo-lhe. Ata aquí a diferenza é só gráfica. Nós escribimos os pronomes directamente unidos ao verbo e marcamos onde vai o acento desa aglutinación, mentres que os portugueses únenos cun trazo e non marcan o acento. Pero os pronomes ser son os mesmos. O, a, os, as, yo, ya, yos, yas. Só que estes en portugués escríbense con Lhe, lhu, lha, lhus, lhas. É unha diferenza simplemente gráfica. Pero a diferenza aparece cando tras un ditongo o galego nasaliza o pronome e o portugués non. Eu lavei a roupa, eu laveina. Neste caso, o portugués non nasaliza. Eu lavei a roupa, eu lavei-a. En cambio, nós dicimos, eles lavan a roupa, eles lávana. E os portugueses din, Eles lavam a roupa, eles lavam-na. outra diferenza é a que atopamos nos futuros e condicionais cando levan pronome. Nós podemos dicir eime sentar ou íame sentar, pero a conxugación portuguesa creou unhas formas sintéticas que antepoñen o infinitivo. Sentareime, sentaríame, que ben mirados son sentar eime, sentar íame. Neste punto, a lingua portuguesa, ademais de antepoñer o infinitivo, antepón o pronome. Sentar-me-ei, sentar-me-ia. De xeito que o galego, eles sentaríanse, sería en portugués, Eles sentar-se-iam. así que bicareite, dice en portugués, Beijar-te-ei. e como xa vimos que en portugués non hai o pronome che, dareiche un bico, dice en portugués. Dar-te-ei un beijo. Realmente, estas formas úsanse por escrito ou en contextos moi cultos. No portugués falado, úsase a perífrase Vou-te dar un beijo. Ben falado! Os dos gatiños aluman na escuridade. Oio. Ben, como sabes? Vostedes xa saben que o portugués, igual que outras linguas europeas, tende a evitar o ti por ti ou polo menos impón o tratamento de respeto entre persoas en moitas máis situacións que o galego. Así, por exemplo, nós, cando rezamos, dirixímonos a Deus ou aos santos falándolles ti por ti. Noso Pai que estás no ceo, perdoa as nosas ofensas. Santa María, roga por nós. Pero se nós entramos nunha igrexa en Portugal, observamos que os portugueses dirixense a Deus e aos santos tratándoos de vós. Noso Pai que estáis nos ceus, dai-nos hoxe o pan de cada día. Non nos deixeis cair en tentación. E, por suposto, Santa María, rogai por nós. Son pequenas cousas, pero son importantes porque forman parte dun sistema que ninguén altera. E nestas pequenas cousas, nos matices, é onde está sempre a verdade. Abur. En portugués hai grafías que non existen en galego. En galego dicimos miño, liño e gañar, igual cos portugueses. Miño, liño, gañar. O son é o mesmo, pero nós escribímolo con ñ e eles con NH, grafía de orixe provenzal. Pero o galego esa combinación de letras usa para representar algo exclusivo. O N velar que aparece nas palabras unha, dunha, algunha e ningunha, e que xa aparecen escritas así unhas 50 veces nos cancioneiros medievais. Algo semellante acontece co elle, co galego xa usa dende o século XIII como se ve neste documento de 1292, e co portugués tamén escribe con grafía provenzal. Lhe. O portugués conserva a pronuncia lateral, é dicir, a lingua toca o padal e o aire sae polos lados da lingua. Así, Fillo, palla, traballar. boa parte de Galicia xa perdeu ese son lateral. A maior parte dos galegos pronunciamos fillo, palla, traballar. Maiores diferenzas hai coas nosas letras S, C e Z, que para o portugués son S, S duplo, C, C cedilha, Z. palabras que en galego levan Z como cabeza, pozo e comezar, en portugués levan cedilla. Cabeça,
Posso começar. E ademais, o son, como se percibe, é diferente. O galego é maioritariamente interdental, cabeza, e só na Galicia costeira é apical, cabeza. E en certas zonas é predorsal como en portugués. Cabeça. Outra diferenza é que o portugués escribe con Z palabras como Zebra, zero, cozer, fazer. que nós escribimos con C. Cebra, cero, cocer, facer. A pronuncia portuguesa é sibilante sonora. Fazer. E a galega é interdental. Facer. O S maioritario en Galicia é apical. Casa, sol. E en Portugal é dorsal. Casa, sol. Pero ademais, en portugués, é sonoro en posición intervocálica. Por iso eles pronuncian casa, mesa, pesar. E nós, casa, mesa, pesar. Escribimos igual, pero pronunciamos distinto. Pero ese dorsal portugués é xordo como o noso en inicial de palabra, sol, sapo. ou cando escriben con dobre S. Cantasse, passar, massa. Para os galegos que lean algo en portugués, estas diferenzas non son difíciles, porque entran polos ollos. Ben falado. Nela están o xeonllo e maila coxa. A perna. Mira como sabes. Hoxe viron que a palabra fillo en portugués escríbese con LH e que a palabra liño escríbese con NH. Son cousas que todos os galegos que foron algunha vez a Portugal saben perfectamente. O que se cadra non todos saben é que fillo en galego escríbese con L xa no século XIII e que o NH utilizouse en galego xa no século XIII para a palabra unha. Por tanto, o LH e o NH son diferenzas antigas na grafía galega e portuguesa. Son boas de aprender de todas as maneiras. Mais difícil é aprender que o eixo e este queixo se escriben igual en galego e en portugués, pero que o queixo de comer se escribe con iota. Ou que cabeza en portugués se escribe con cedilla, que facer se escribe con Z e que cantase se escribe con dous S. Miren, a falar apréndese de oído, pero a escribir apréndese de vista. Polo tanto, o que teñen que facer é ler cousas en portugués sempre que poidan. Un xornal, unha revista ou un libro. Porque, miren, ninguén no mundo está preparado para aprender en pouco tempo a escribir en portugués como os galegos. É sabido que os días da semana manteñen a memoria de realidades astronómicas. O período máis pequeno pero maior cun día que se pode observar mirando para o ceo é a semana, que é o tempo que tarda a lúa en cambiar de fase. Os 7 astros que se poden ver a simple vista son o Sol, a Lúa, Marte, Mercurio, Xúpiter ou Xove, Venus e Saturno. E os antigos romanos dedicaron un día a cada un destes astros. Daí saíron os nomes dos días: luns, martes, mércores, xoves e venres. Por influxo xudeu, o día de Saturno pasou a ser sábado, do hebreo Shabbat, que significa descanso, pero o inglés aínda di Saturday, e o día do Sol, en inglés Sunday, pasou a ser día domingo, de Dominicus, é dicir, día do Señor. Pero no século VI, dende a Pannonia á actual Hungría, veu a Galaequia San Martiño de Dume, que fixo un gran traballo para instalar aquí a pureza do cristianismo. E parecéndolle que os nomes dos días da semana evocaban non simples astros, senón deuses pagáns, mandou que os nomes da semana pasasen a ter número ordinal. Sábado e domingo deixounos coa denominación xudeo-cristiá. E así, empezando a semana no domingo, o luns chamoulle feria secunda, o martes feria tercia, o mércores feria cuarta, o xoves feria quinta e o venres feria sexta. Destas denominacións que aínda conserva a liturxia, naceron as denominacións portuguesas: segunda-feira, luns, terça-feira, martes, quarta-feira, mércores, quinta-feira, xoves e sexta-feira. venres. Dume está ao pé de Braga e San Martiño tivo máis éxito na Galaequia do Sur que na do Norte, a nosa, porque os nomes dos días da semana son hoxe unha das máis visibles diferenzas entre o galego e o portugués.
Cando entre 1974 e 1976 os lingüistas do Instituto da Lingua Galega recolleron os datos do Atlas Lingüístico, só detectaron reliquias destes nomes. Xistallo en Cospeito e Vilachán en Tomiño conservaban o sistema completo, incluindo o nome de Primeira Feira pro Domingo. A eses dous lugares uníase Calvos, en Calvos de Randín, para conservar Segunda Feira e Terceira ou Tercia Feira. Quinta Feira ou Quinta en 44 puntos e Sexta Feira en 11. No cantiqueiro popular queda tamén algunha reliquia da cuarta, quinta e sexta, pero hoxe as formas mércores, xoves e venres estendéronse por todo o territorio. Ben falado. Pono a caliña e del nace despois un pitiño. Un ovo. Ves como sabes? É importante que vostedes saiban que os nomes de luns, martes, mércores, xoves e venres xa se usaban en galego nos séculos XIII e XIV. Están nos documentos de hai 700 anos. Pero aínda quedan algunhas reliquias daquelas denominacións por feiras que impuxo San Martiño de Dumio e que hoxe é característica do portugués. En 1869, Xosé Casal Lois recolleu en terras de Pontevedra esta cantiga: Quinta feira, fai un ano, xa che quitei o cariño. Agora, cando ti cases, xa levas feito o camiño. Quinta feira e o xoves. É moi coñecida esta outra que ten moitas variantes. Hoxe luns, mañán e martes, corta feira, logo ven. Domingo tardame un ano para ver a quen quero ben. Corta feira e o mércores. Pero, naturalmente, os nomes de luns, martes, mércores, xoves e venres aparecen noutras cantigas. A min venme á cabeza unha picaresca que lle fixeron en Cambados ao máis preguiceiro da vila e que reparte así o traballo da semana. Luns de carallada, martes mala gana, mércores de tormenta, xoves mala venta, venres traballar, sábado cobrar e domingo descansar. Nós somos xudeo-cristianos. O nome de sábado ven de Shabbat, que significa descanso. Así que nós descansamos o sábado, ou procuramos descansar o sábado como os xudeus, e procuramos descansar o domingo como os cristianos. Abur.